E seguimos na cidade de Herculina. Ali un home foi condenado esta mañá a 7 anos e medio de cadea e o pagamento dunha indemnización de 23.100 euros tras recoñecerse o autor dun delito intentado de asasinato. A Fiscalía acusaba de cravarlle a vítima un coitelo de grandes dimensións nas costas e no peito coa intención de acabar coa súa vida. Os feitos aconteceron contra as 7:30 da mañá do 9 de agosto de 2024 tras unha discusión nunha cafetería da Ronda de Outeiro entre a vítima e o xa condenado. O acusado marchou despois de discutir co meu cliente uns empurróns e cando o meu cliente chegaba cos seus amigos á parada de taxis da Rúa Tornos apareceu o acusado que fora á súa casa, cambiara de roupa para dificultar o seu recoñecemento e con un coitelo de cociña atacou o meu cliente pola espalda. O meu cliente tratou de escapar, caeu ao chan e acoitelou no chan, primeiro no lombo e despois tratou de acoitelalo 2 veces no peito e o meu cliente puido poñelo o seu brazo. É dicir, intentou matalo supostamente por unha pequena trifulca que tiveran minutos antes nunha cafetería da zona. No seu escrito de acusación, a Fiscalía recolle que o agresor se abalanzou sobre a vítima coa intención de acabar coa súa vida. Como consecuencia do ataque, o agredido sufriu varias lesións, entre elas un traumatismo torácico e un pequeno neumotórax. O Ministerio Público pedía para el unha pena de 9 anos de cadea por un delito de asasinato en grau de tentativa. A acusación particular, 12 anos de cárcere e a defensa a libre absolución. Finalmente, chegaron a un acordo. É un delito de asesinato en grado de tentativa, discutíase se se podía degradar a homicidio ou demais, finalmente quedou eso, en asesinato en grado de tentativa e na pena mínima que son 7 anos e medio de prisión. Hubo un conato de intentar chegar a algún tipo de acordo para a indemnización que non foi imposible, que eso permitiría incluso unha rebaixa de penas maior, e finalmente o meu cliente, tras valorar pois, o que suporía e entrar en un suizo para intentar unha pena maior coa singladura de suizos, recursos e demais, pois decidiu aceptar o acordo. A sentenza foi declarada firme.